Os veciños de Poio celebraron hai uns días este acto de inauguración do paso de peóns de Chancelas, un paso que chegou tras meses de reclamacións á Xunta de Galicia nun dos puntos máis conflictivos da estrada PO 308. O paso de peóns dounos a vida moito, mellorou a nosa situación, mellorou moito, claro, para cruzar, para ir a calquer lado aquí, isto foi unha maravilla para nós. Pero este paso de peóns non solucionou todos os problemas de seguridade vial que se rexistran diariamente nesta estrada. Os veciños acaban de presentar ante a Consellería de Infraestructuras un escrito onde recolleron unha serie de demandas. A primeira, a instalación de outro paso de peóns na zona do Laño. Eles teñen o tema de que para haber un paso de peóns ten que haber beirarrúas nos ambos lados. Se des áreas, vedes que escavaron un terreno 5 metros para facer unha beirarrúa de 5 metros para garantizar un paso. Pois aquí escávase e faise pasos. O sea, o que hai que ter vontade política, non? Esa é para empezar. Entonces, no Laño evidentemente fai falta un paso de peóns, eso é evidente, non? Outra das demandas destes veciños de Poio está relacionada con estas marquesiñas, paradas de autobús onde non hai información sobre os horarios do transporte público. Evidentemente, a conselleira tamén lle pedimos, como responsable que é de mobilidade, que as marquesinas teñen que ter o horario do uso dos autobuses. Que, por certo, en Sanxenxo teñen. É dicir, o Concello de Sanxenxo ten os horarios. E o Concello do Grove creo que tamén, casi seguro ao 100% que tamén. Entonces, bueno, non sei por que nós non temos os horarios. Os usuarios nosos por que non saben a que hora pasa o autobús. Os veciños aseguran sentirse discriminados por parte da Xunta de Galicia e denuncian a falta de colaboración entre esta administración e o goberno municipal. Ti queres facer unhas obras onde se aproveiten e se cubran as necesidades que o Concello ten, ou os veciños que compoñen o Concello, tes que dialogar co Concello. Casi teño a certeza que en Sanxenxo as intervencións fanse consensuadas co grupo municipal. Aquí non, aquí dáseñe ao grupo municipal 15 días antes do inicio das obras un proxecto para que fagan as alegacións, como se nos dan a nós, fanas públicas, e claro, cando o Concello quere reaccionar ou ten que ter unha economía para facer obras determinadas, as obras están empezadas. Entón, cando ves despois para facer rectificacións, xéntañe mal. Os membros da plataforma PO 308 tamén sinalan directamente ao Partido Popular de Poio e acusan a agrupación liderada por Ángel Moldes de facer unha oposición pouco constructiva. O atraso de Poio é, evidentemente, porque hai un grupo político aquí que mete impedimento en todo o que pode, cando tiña que estar polo ben dos veciños sempre ao lado do Concello. Ao marxen do criterio político hai un criterio social, económico necesario.